Moi bo día a todos e a todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa na que paso a informarvos dos asuntos máis importantes abordados na Xunta de Goberno. Hoxe aprobamos investimentos de case 410.000 euros para que concellos e entidades desta provincia poidan ofrecer máis dotacións e máis servizos aos veciños e veciñas. Concretamente, gracias aos acordos que sacamos adiante nesta Xunta de Goberno, diferentes municipios da Terra Chá, a Ribeira Sacra e a Mariña Lucense poderán financiar proxectos que teñen que ver coa renovación de parques, instalacións deportivas ou equipamentos municipais. E, ademais de cuestións relacionadas coa cooperación cos concellos, deberedes saber tamén que é o noso sinal de identidade. Tamén demos a luz verde a unha colaboración que virá a reforzar o noso tecido asociativo. Neste sentido, destinamos 50.000 euros á Asociación Provincial de Reparación de Venta de Automóviles e Recambios, coñecida como APREVAR, para a creación dun novo módulo para a formación práctica do alumnado en vehículos híbridos, eléctricos e de hidróxeno. Coa rápida evolución que está a vivir o sector da automoción, é necesario que APREVAR modernice e actualice as súas instalacións, garantindo unha formación axeitada e acorde aos novos modelos e tecnoloxías que están a marcar o futuro do transporte. Con este investimento crearase un box na planta baixa, onde agora hai un almacén de carrocería, e ampliarase a aula de formación para adaptar a normativa do Ministerio, xa que nestos momentos non cumpre coa legislación vixente. As obras que se van a realizar implican o desmontado de tabiques e portas, o revestimento do teito do chan e a construción de divisións novas, entre outras actuacións. Un apoio que forma parte da constante colaboración que mantemos con esta entidade, que leva case 50 anos representando e defendendo os intereses dos empresarios do sector da automoción da provincia. Neste sentido, recentemente achegamos 40.000 euros a APREVAR para comprar as instalacións de 2.500 metros cadrados que utilizan na campiña e destinamos outros 35.000 para formación semipresencial e digitalización de contidos. Cambiando xa agora de asunto, pero seguindo cos acordos aos que demos luz verde esta mañá, falamos agora de diferentes actuacións que contribuirán a crear contornas máis seguras e atractivas e que favorecerán a práctica deportiva e o ocio saludable nos concellos da nosa provincia. En concreto, en Quiroga aprobamos un investimento de 50.000 euros para o acondicionamento e a renovación do Parque da Constitución, do Parque da Igrexa e do Parque da Praza de España. Entre as melloras que se van a realizar, destacan concretamente no Parque da Constitución, renovarase a zona do areiro infantil para mellorar a seguridade deste espazo, retiraránse xa, polo tanto, os elementos deteriorados, instalarase unha tirolina e colocarase pavimento de caucho e novos equipos de xogo infantil. No Parque da Igrexa sustituiránse varios elementos de xogo, arranxarase o pavimento de pedra e recolocaránse as lousas de caucho. E, por último, no Parque da Praza de España incorporarase un elemento de sombra para mellorar o confort deste espazo, especialmente nos meses de maior calor. En Guitiriz aprobamos outro investimento de 50.000 euros para as seguintes actuacións: a adquisición do equipamento deportivo para o ximnasio municipal, unha instalación que se atopa en pleno núcleo urbán, é moi empregada por clubs e veciños deste municipio, polo tanto é unha inversión moi axeitada. E tamén relacionado co ámbito deportivo, este acordo servirá para incorporar un equipo de son para o pabillón municipal, lugar onde habitualmente se desenvolven moitas actividades como é a ximnasia rítmica ou o fútbol sala. E, por último, realizarase o peche do campo da feira, co que se mellorarán as condicións de uso e seguridade deste espazo que se atopa nunha vía de tránsito rodado. E, polo tanto, a mellora da seguridade é o aspecto fundamental que se pretende reforzar. En Xermade aprobamos outro investimento de 50.000 euros que vai permitir ampliar o parque infantil situado na contorna do CEI plurilingüe, no que se instalará pavimento de caucho tamén, módulos de balado e varios xogos con bambáns ou balancíns. E axudar o Concello de Xermade en financiar tamén a modificación dun proxecto que permitirá a rehabilitación con fondos europeos da Casa Reitoral para convertela nun centro internacional de tornería
moi ben é sabido por todos o vínculo que ten Xermade e a tornería tradicionalmente. E, por último, en Lourenzá, demos luz verde a un convenio de 210.000 euros para realizar as seguintes melloras. A máis importante, pois tal vez sexa reformar o acceso ao centro de día, rexeinerar as beirarrúas na rúa Secretario Luis Iglesias, renovar o pavimento das vivendas sociais, mellorar a accesibilidade e as instalacións da piscina municipal, arranxar o chan da Ponte da Pedra, acondicionar zonas verdes e tapizar as butacas do Salón de Actos da Casa Consistorial. E, ademais, para colaborar coas actividades culturais como o Entroido, o Nadal ou propostas teatrais, tamén se fai este esforzo inversor. E, como non, tamén ese compromiso cos eventos deportivos, entre os que se inclúe o torneo de baloncesto de Lourenzá ou a Milla Popular. Pola miña parte, nada máis, quedo a vosa disposición. Moitas grazas. Vale.